O 2024 foi un ano complicado para a pesca e o marisqueo en Ribeira. A lonxa reduciu os seus números e especies tan características como a nécora viron caídas a súa presencia. O 2025 avanza sen tregua e a comezos de xaneiro, concretamente o día 5, pechouse a campaña da nécora, unha especie que ten unha gran presenza na lonxa de Ribeira, pero que no pasado 2024 non apareceu tanto como os pescadores lles gustaría. Mira, en comparación con 2 anos anteriores, estamos falando de que non chegamos nin á mitad. En anos de 2022 vendeuse nesta lonja cerca de 6 toneladas de nécora, a unha media de uns 18 euros o kilo, e o ano pasado, este ano pasado, 2024, vendéronse cerca de 6.000 kilos, 6 toneladas. Sí, a media aumentou unha barbaridade, pero é que por moito que suba a media, se non hai material, non se factura. E, bueno, máis ou menos sabíase que este ano iba a ser un ano cativo de nécora. Ao ver menos nécora, os ingresos víronse afectados. Si en 2022-2023 estábamos en medias de 16, 18 euros de medias, este ano pasado hubo medias de 26 euros, que está ben, pero que falamos, se non hai marisco, non, por moita media que haga, hai bastante máis demanda que oferta, e a xente ao final queda sin poder traballar. Algo similar ao que sucede coa centola, especie que tampouco se veu moito. Hubo pouca, parecía ao principio que quería haber, pero enseguida xa demostrou de que non houve centola. Precios, empezaron con precios moi tímidos, vamos a dicir así, nos últimos 2 días sí, pegou un subidón abismal. O dito di, se non é ano de nécora nin de centola, é ano de polvo. Sen embargo, nesta ocasión non foi así, xa que o río dos cefalópodos tamén escaseou. Ahora mesmo parece que dá señales de que sí empeza a haber algo máis, pero non foi un ano de pulpo. Este ano non foi un ano de pulpo. Cando abreu a veda, esta mesma entrevista, volvín a dicir o mesmo, que iba a ser un ano que non iba a haber pulpo ningún. Ainda que os prezos si están a acompañar. Estás aguantando, incluso vai cada día subindo un pelín. En temas precios estamos ben. No 2024 vendéronse na lonxa de Ribeira 267,5 toneladas de polvo, que xeraron case 3 millóns de euros ao ter un prezo medio de 10,6 euros o kilo.